María Callas naceu en Nova York en 1923. Adicouse a cantar ópera. Tamén interpretou algunhas obras como Medea, Violeta, Nara, Traviata e moitas máis. Un dato curioso sobre ella é que foi a cantante máis importante do século XX e que tiña un gran timbre persoal. Tamén tiña un talento nato para o dramatismo.